España supera las 50.000 muertes por coronavirus desde que empezara la pandemia. El mundo se acerca al 1.000.000 de muertes por la COVID-19 y a los 33 millones de casos, inmerso en gran parte en una nueva ola del coronavirus y sin vislumbrar todavía un final. Bueno, primeiro que rápido nos olvidamos de todo, non? Que todo se olvida. Pero a verdade é que é un sentimento de un pouco de tratar de pensar de que isto non se acabou, de que debemos ser un pouco respetuosos uns cos outros e intentar ver de que se non seguimos, temos un pouco de cuidado, mantendo, pois, bueno, todas as medidas que nos están impoñendo, que tampouco non son por gusto, podemos volver a recaer, podemos seguir volvendo a vivir esas situacións tan desagradables que nos tocou vivir, e que eu creo que por solidaridade hacia todo o mundo, por respeto, deberemos de ter, pois, quizá un pouco de xeito. A xente que lle falleceu no estado de alarma, pois, que eles non, pois, iso vai quedar aí, porque houve moita xente que non puido ver, nin puido estar no hospital con eles, coa familia, nin despois puideron, pois, facerlles un funeral, pois, normal e corriente, como era habitual. Houve algún caso de algunha xente que, bueno, que me ten dito que, bueno, que nunca lle pasaría a pena, porque nas circunstancias que foi o tema, non puido estar con seu pai, puido velo unha hora, irse para casa, dixo que nunca o olvidarán. Miles de jóvenes bebiendo alcohol, sin distancia social y en muchos casos sin mascarilla, han salido a las calles del centro de la capital para celebrar el fin de las restricciones. Tuvemos falecementos de xente moi nova, falamos, pois, xente con 16 e 17 anos, na cal faleceron nunhas situacións, pois, que independentemente que fora por COVID ou non fora por COVID, iso que estamos acostumados ao ese contacto, o que son os enterros, a asistencia, as condolencias, os abrazos, os besos, o arroupar, non existía nada. Sí, era unha situación que desbordaba, porque claro, vías cada cousa e dices tú como vai, se isto vai seguir, ou cando acabará, pero bueno. Non é mesmo estar vendo que estar na casa se non che pasou nada, pois, bueno, cada un sinto o seu, pero o que lle pasou iso, que non puido estar ali cerca cando realmente o necesitaban, pois, é fastidiado. Que estiñes ali ingresado e que te chaman por teléfono e che digan, pois, mira, falleceu, que non poder estar ali, iso ten que ser, para as familias ten que ser fastidiado. Ver que non se poden despedir seus pais, seus irmãos, seus abuelos, seus tíos, pois a verdade que iso genera un sentimento, pois, quizá de moita tristeza e desolación, non?